Moi boa tarde, moitas grazas por estar aquí. Moitas grazas aos organizadores de Literatura das Marxes, a todos e a todas as que vos esforzastes por facer posible que hoxe neste Pazo de San Roque, no Pazo da Lingua, como nos gusta chamarlle, pois podamos estar hoxe e durante 2 xornadas máis, en total son 3, as que van completar unhas xornadas, como digo, de encontro, de debate, de reflexión sobre a creación alén do canon. Eu creo que sobre moitas cousas máis. A pouco que nos paremos a mirar o programa, veremos pois un elenco completísimo de voces que na creación literaria, na creación poética, teñen moitísimo que decir hoxe e baixo, digamos, ese gran paraugas que é a obra literaria de Xela Arias, a quen este ano dedicamos ás letras galegas, pois nos dá o motivo para poder, como digo, reflexionar, para poder abrir un diálogo vivo e, sobre todo, eu creo que hai que destacar tamén que é moi novo, porque unha das cousas que nos chamou a atención cando Dani Chapela e as súas colaboradoras pois nos puxeron este programa é que é o feito, entre outras cousas, de vir dun colectivo pois fundamentalmente de estudantes, de xente vinculada á universidade, que tedes unhas inquedanzas literarias pois de primeira magnitude, me atrevería a decir eu, e que temos que amparar, que temos que, dentro das institucións, axudar e dar azos para que poidades realizar este tipo de accións cos medios necesarios, ou cando menos cos medios inmediatamente á vosa disponibilidade para que vos poidades reunir, falar, consensuar, debater e logo sacar conclusións que podemos partillar ou non en moitos sentidos, pero que en todo caso serán sempre un motor de explosión do futuro da nosa lingua, da nosa cultura, porque ese futuro está xa nas vosas mans. Un pouco máis vos vou a dicir, teremos a oportunidade de vernos durante estes 3 días, durante estas 3 xornadas. Sabede, en todo caso, que para a Secretaría Xeral de Política Lingüística, para a Xunta de Galicia no seu conxunto, é unha alta honra tervos a todos e a todas aquí, os que estades hoxe, os que ides pasar durante, como digo, durante estes 3 días. Este é a vosa casa, máis aberta que nunca, máis aberta se cabe aínda para a xente que estades comezando a interesarvos por este mundo da nosa literatura. Temas como a reivindicación da muller, como a reivindicación da muller como suxeito pleno, como a desmitificación da maternidade, como os colectivos LGTBTI. Todo isto é algo que nos interesa, que moitas veces, os que somos xa de xeracións posteriores a moitos que estades e moitas que estades hoxe aquí escoitando, pois temos a obriga non só de potenciar, senón tamén de escoitar e de formarnos e de abrir os ollos cara ás realidades que, ao mellor, das que nós non tivemos a oportunidade de ser formados e ser educados. Por todo iso non temos outras palabras máis que de agradecemento. Daniel, desde o primeiro momento que fixeches posible que isto se celebre na sede da Secretaría Xeral de Política Lingüística, e outro agradecemento meu, a parte de todos e todas vos que estades hoxe aquí, é para Víctor Freixanes. Víctor Freixanes, en principio, vedes que non figura no programa porque non estaba previsto que estivera hoxe aquí, pero foi el e Malós, que o acompaña, que en vendo o programa se interesaron por unhas xornadas, e eu pregúntome se pode haber maior garantía de éxito que iso. Imaginadvos o presidente da Real Academia Galega, todas as xornadas en que chegan as súas mans, todas as que pode ver, pero tamén se quixo interesar por esta iniciativa xove, esta iniciativa moza, que parte da base, e da base ilustrada, digamos, como digo, desas xuventudes universitarias que hoxe nos traedes aquí a vosa palabra e a vosa colaboración e a vosa reflexión. Vai ser a ela quen admiro como intelectual, como escritor e como amigo, sobre todo, a quen lle dé a palabra neste momento para que partille con nós a apertura dunhas xornadas que eu creo que non lle van pasar desapercibidas, que inaugura moitísimas xornadas, pero eu creo que as de hoxe teñen un toque especial por ir dirixidas precisamente a este auditorio que temos diante. Víctor Freixanes. Gracias, Valentín. E vos, boas tardes a todos e a todas pola presencia e pola generosidade e polo cariño a Daniel e a Valentín de convidarme a decir unhas palabras que tampouco, isto podía ser un atraco, pero é unha honra.
É unha honra poder participar ou dicir unhas palabras na inauguración dunhas jornadas como estas. Unha das características da literatura galega, das letras galegas contemporáneas, das letras galegas dos anos 80 para cá, ben sei que hai precedentes, é que é o papel activo das creadoras. No mundo da cultura, no mundo da creación, no mundo da literatura, pero non só na literatura, no mundo da ciencia, no mundo da comunicación, cada vez máis a muller ten unha presenza activa que é unha característica dos tempos. E os que analizamos, por exemplo, a produción editorial dos anos 70 para cá, vemos como hai xéneros que van aparecendo, como, por exemplo, a novela policíaca, por exemplo, a literatura infantil e juvenil, que é unha característica tamén desa época, coincidindo ca presencia da lingua galega nos ámbitos educativos non universitarios, etc., pero, sobre todo, a presenza da muller. Hoxe, a nómina de mulleres no mundo das letras, tanto na poesía como no ensaio, como na narrativa, como na investigación literaria e de humanidades, é impresionante e crecente. Eu son profesor na Universidade de Comunicación e vexo que unha parte moi importante, cuantitativamente incluso, non só cualitativamente, das miñas alumnas son mulleres. E, ademais, son mulleres que están chamadas a ocupar espazos cada vez máis relevantes no mundo da empresa da cultura, no mundo da comunicación e, por tanto, nas sociedades contemporáneas. Isto é un feito imparable. Por tanto, que haxa unhas jornadas onde se reflexione sobre isto e que se reflexione dende atrás nunha cultura, nunha literatura que decímolo sempre e parece que é unha pose, non o é, unha literatura como a nosa que ten como bandeira unha muller, e o caso da Rosalía de Castro, pois eu creo que é algo que nos temos que sentir orgullosos e, ademais, é algo do que temos que saber sacar partido diante do mundo. Eu non disimulo, cada vez que vou falar de Galicia polo mundo adiante, da literatura galega, pois sempre poño isto por diante. Señores, esta é unha literatura distinta porque, ademais, naceu dunha forma diferente e cunha sensibilidade diferente, probablemente. Bueno, a presenza da muller, como dixen, é moi importante e hoxe, por iso, o único que é agradecerlle, darlle os parabéns a Daniel e ao seu equipo pola iniciativa e, además, porque o programa é moi apretado. Quizáis o gran problema que ten este programa é que é denso e apretado. É dicir, este programa podía durar 2 días máis, deixando levedar no forno un pouco, non? Pero moi interesante. E cando, vimos o programa, tanto a miña muller, a Malós, como a min, pois dixemos, vamos ali, porque, primeiro, o tema interésanos, é un tema vivo, é un tema que está cada vez máis presente, e o feito de que Xela Arias sexa a protagonista, a primeira protagonista destas xornadas e un centro de referencia, creo que obrigaba a que o presidente da Real Academia Galega, que preside a institución que nomeou o 17 de maio, acordou que fose Xela Arias a protagonista, pois debíamos estar aquí. Por tanto, os nosos parabéns aos organizadores pola iniciativa e eu quedome aí para escoitar e aprender, porque é o máis interesante. Cada vez eu valoro máis a aprendizaxe, a lectura, porque así é como somos capaces de comprender o mundo que nos toca vivir. Moitas gracias e parabéns. Moi ben, pois moitas grazas, Víctor, un auténtico luxo contar hoxe aquí contigo e dámoslle xa a quenda no uso da palabra ao verdadeiro artífice de todo isto, coordinador das xornadas, en nome representando a Asociación o Arquivo das Trasnas, Daniel Chapela. Cun par de metros, a distancia, observo as evolucións dos teus ollos, mans e pensamentos. Sei que debes aprender, que no gaño dos teus erros serás sabio. A distancia, observo que observas, que probas, vacilas e recolle as certezas. Por moitas voltas da historia, así expón las dos vídalos a raíz en mañanas autoestradas. Este es ti, meu fillo, e por sempre saes o preferido dos deuses que eu admiro. Xela Arias, muller homenaxeada nestas letras galegas, escribiu estes versos en Daría Diario, unha obra que, a pesar da súa evidente calidade e do tratamento da maternidade desde un punto de vista totalmente desmitificador,
ficou á marxe do canon. Ela, entre outras, innovou nas gabias da literatura, construindo o lirismo destructivo de patróns, soltando os tigres para que perdamos o equilibrio. Cando concibimos esta xornada, aló polo mes de setembro, Arias semellounos o exemplo máis paradigmático das marxes literarias. Unha muller que, polos temas estética que trataba, ficou totalmente fora do pequeno núcleo, do locus no que se amosaba o poder. Non debemos esquecer, pois, que a reivindicación da muller desde unha perspectiva feminista venxa de obras de autoras como Rosalía de Castro, Xela ou María Xosé Queizán. A defensa, dunha vez por todas, dun suxeito desexante muller e o punto e a parte obxecto de sexo que viña reflectindo a literatura máis tradicional, non obstante, non entrou dentro do esperable. Iniciativas como Festa da Palabra Silenciada dan fe da necesidade de construir novos espazos, pois os que xa existían non admitían tal revolución. Da man de autoras da coñecida como xeración dos 90, esa mudanza no ollar foise facendo forte, máis a marxe do sistema canónico. Alguén esperaba outra cousa. Se a reivindicación dun eu feminino libre non foi acollida cos brazos abertos, a maternidade foi no moitísimo menos. Unha maternidade xa, lonxe de estereotipos que perpetúan visións adulteradas da vida. Mais isto era e é algo de mulleres. Xa o sabemos. Os homes escribimos para todo o público, porque, aínda que produzamos páxinas que supuran testosterona, masculinidade que sobrepasa os límites do bo gusto, é literatura para todos e todas. Mais, quen quere escoitar falar da regra? De embarazos, de partos, de crianzas, dunha verdade universal. Tampouco as personaxes LGBT recibiron unha boa valoración, malia seren tan veraces como a vida mesma. Cando as obras eran lidas e a condición da homosexualidade, por exemplo, non era totalmente invisibilizada, a pouca crítica que a mencionaba interpretaba dun xeito vago, difuso, carecendo das chaves necesarias para seguir construindo unha patria rica e diversa. E por iso, por esta falta de luz sobre fíos tan significativos na nosa vida, que decidimos apostar por estas xornadas sobre a literatura nas marxes, sobre a creación que xorde alén do canon. Xa que logo, quero dar os meus máis fondos agradecementos á Secretaría Xeral de Política Lingüística ao seu secretario, Valentín García Gómez, por ter apostado por unha iniciativa innovadora que parte da mocidade universitaria, do futuro que latexa con sangue nova e rexa. Tamén quero agradecer a todas as relatoras e relatores e as moderadoras de mesa polo seu dispor, polo garimo posto no desempeño do seu labor e polo sinxelo que fixeron este camiño até aquí. Quero dar as grazas tamén a Víctor Freixanes, que hoxe nos acompaña, o presidente da Real Academia Galega, por axudarnos e contribuir a unha resignificación das marxes. Ademais, quero darvos as grazas a vós, o público que asiste con ollos degoirados polo saber. E, por último, a Beatriz, que quita as pedras do camiño e sostén as ilusións e os soños por unha literatura liberada. Grazas. Ben, moitas grazas, Daniel. E xa damos paso á mesa redonda sobre Xela Arias, coordinada por Bieito Troncoso. Na que intervén Ana Romaní, María Xosé Nogueira e Marga Doval. Logo virá o tempo de Yolanda Castaño e de Emma Pedreira. Moi boa tarde a todos e a todas. Quedan inauguradas estas xornadas de literatura nas marxes.